Non é a primeira vez que escoitamos Arévalo desprezar ao feminismo e as mulleres que cren na súa causa. Este desprezo nace do medo que teñen a un movimento masivo que medra cada día máis. Asústalles tanto que ata chegan ao absurdo de declarar públicamente que feminismo e machismo son o mesmo. Iso sí, o goberno municipal do PP non desaproveita ningunha ocasión para sair na foto con titulares a prol da igualdade das mulleres, facendo festas e excursións varias. Aínda que nos parece moi ben que se fagan excursións de mulleres mosenses ás Illas Cíes ou calquera outro lugar nas que nós mesmas tamén participamos para reforzar os alierces entre as mulleres, pero que con Arévalo todo queda nunha sesión de fotos continua, nun eterno fotocol de si mesma. As medidas importantes nacen e morren no titular de prensa. A Mesa contra a Violencia leva 2 anos en reunirse da Comisión Municipal de Igualdade que publicitaron un acto non multiusos nunca máis se sentou. Nin nada se sabe da mesma. A guía da linguaxe inclusiva dormita no caixón do esquecemento de Arévalo, igual que a nosa solicitude para que as forzas de seguridade de Mos teñan formación especial para atender as vítimas. Este é o bagaxe real do Partido Popular contra a violencia machista, isto é, o que queda cando se apagan os flashes. Nada. Incluso menos que nada. Saca ademais de non aportar solucións reais, Arévalo e compañía vetaron e bloquearon todas as nosas mocións a favor do feminismo e do apoio á pasada folga feminista do 8 de marzo. Mentras millóns de mulleres saían á rúa a exixir solucións, Arévalo alardeaba de esquiroraxe, fotografiándose no seu despacho para entender como desprezan o feminismo e o pouco que lles importa os problemas das mulleres. Só hai que ver como converteron no chiringuito o Centro de Información á Muller, contratando a unha exconcelleira do PP para resentalo. O movemento feminista reclama implantar medidas concretas que pouco teñen que ver coa política de fotonovela de Arévalo. Na excursión ás Illas Cíes, esta señora estaba tan pletórica pensando que todas as mulleres que participamos íbamos a vela a ela, tan eufórica co baño de masas que hasta se prodigou parodiando en público ao alcalde de Vigo. Que escasa dignidade aporta ao cargo da alcaldesa de Mos esta señora, e en cantos problemas gratuitos meteunos ca cidade olívica, por problemas que logo pagamos as veciñas e os veciños de Mos.